Saúdos, boas tardes. Bota a andar un dos proxectos de vivendas protexidas máis ambiciosos en Galicia, o do Ofimático de Vigo. Son máis de 2.000 pisos entre o barrio de Lavadores e a Avenida de Madrid. Hoxe a Xunta aprobaba este proxecto como de interese autonómico. A clave é que axiliza a urbanización do solo necesario para levantar esas vivendas. Construir 2.000 vivendas prácticamente o 100% con carácter protegido para axilizar prazos o máximo posible e traballar conjuntamente na xestión das obras de urbanización dos terreos, aparte de toda a tramitación administrativa. Os españois en México teñen que extremar as precaucións. O país está envolto nunha vaga de violencia tras a morte do Mencho. Un dos principais capos da droga do país caía nun operativo militar contra o narcotráfico. Os disturbios afectan a metade dos estados mexicanos. Xa hai unha segunda muller que di que o número 2 da policía tamén a agrediu sexualmente. A presión sobre Fernando Grande Marlasca para que dimita chegou esta mañá ás portas do seu ministerio. Policías e gardas civís piden o seu cesamento. As vítimas da Dina denuncian nas Cortes Valencianas a falta de axuda por parte das administracións e tamén a situación psicolóxica pola que están a pasar os que tiveron que sair buscar familiares desaparecidos. La gente ahora en este momento, que ya ha pasado un año y pico, está muy mal. Está muy mal. Fueron 3-4 días, según la población, eternos. Y no estamos en una aldea alejada en una montaña. Estamos a 5 rotondas de Valencia. Morreu no hospital o mozo de 19 anos que quedara ferido no incendio dunha vivenda do barrio Ferrolán de Recimil. A muller continúa ingresada en estado grave e o neno segue na UCI con prognóstico reservado. O bombeiro pasou a planta e evoluciona ben. Vai a noite que tiveron os bombeiros na área da Coruña, non deron feito a apagar coches ardendo en distintos puntos. En Cambre ata houbo veciños que espertaron sobresaltados polo estrondo dos cristais e dos neumáticos estoupando. 2 coches calcináronse por completo e outros 2 quedaron danados. Tamén arderon 3 coches en Arteixo. E así quedou un coche nun accidente en Asturias, totalmente incrustado nunha casa. Aínda que parece incrible, as 2 persoas que ían no vehículo só teñen feridas leves. Unha familia de Valencia, pais e fillo, están detidos por matar o seu veciño a golpes e coiteladas. O motivo do crime que o veciño se queixaba de que facían moito ruído e montaban escándalo. É o segundo crime semellante neste mes de febreiro na Comunidade Valenciana. Nos deportes hoxe falaremos da vitoria do Celta. Os de Giraldez alcanzan a 6ª praza posto europeo. Entre todo o bo que se viu do Celta, destacou unha vez máis o seu capitán, Iago Aspas. 2 goles que dan 3 puntos unha vez máis. A semana comezámola con anticiclón e con tempo estable. Temos os ceos despexados desta hora e as temperaturas máximas andan polos 20 graus en moitos puntos de Galicia. Galicia dá un paso para aumentar a oferta de vivenda en Vigo. A Xunta acaba de declarar proxecto de interese autonómico os terreos do chamado Ofimático na zona de Lavadores. Gloria. Sí, Marta, ¿qué tal? Ali vanse levantar 2.000 vivendas, a maioría delas protexidas, destinadas tanto para venda como pro alugueiro. Ademais da promoción directa de vivenda pública, con ese obxectivo de duplicar o parque público de vivenda, a Xunta tamén traballa para habilitar máis solo residencial no que se podan construir inmobles. Este é o caso de Lavadores en Vigo, que se inclúe dentro dun proxecto máis amplio para construir 25.000 vivendas en toda Galicia e que delas 20.000 sexan protexidas. A Xunta segue avanzando no seu obxectivo de duplicar o parque de vivenda pública. O Consello acaba de autorizar a licitación do contrato para a construción de 36 pisos nunha parcela cedida polo Concello do Porriño. Autoriza ademais o trámite necesario para facer novas vivendas na zona de Lavadores, en Vigo. Hoxe aprobamos o proxecto de interese autonómico, o PIA, para habilitar solo residencial na zona do Ofimático, no Concello de Vigo, e construir 2.000 vivendas prácticamente o 100% con carácter protegido.
Para facilitar o acceso á vivenda, Alfonso Rueda anuncia unha nova convocatoria do programa Fogar Vivo, que son axudas de ata 16.000 euros para que os propietarios reformen vivendas baleiras e as poñan en alugueiro. Triplicamos fondos ante o éxito da primeira. Na primeira concedimos 240 axudas, por lo tanto 240 vivendas que ahora mismo, durante 5 anos mínimo, van a estar en alugueiro con precio social. A Xunta vai destinar tamén 5 millóns de euros para avalar ata o 20% dos préstamos hipotecarios de menores de 36 anos que merquen a súa primeira vivenda. Sobre infraestructura, Rueda pon en dúbida que o Goberno remate a parte española do tren Vigo-Porto en 2032 para ir así da man e poder inauguralo cando a parte portuguesa. Se o Goberno empezar a traballar xa, non estaría antes do ano 2037-2038. Por tanto, non ten ningún sentido seguir mantendo que o culpable do retraso é a falta de vontade do Goberno portugués e que o Goberno de España non tería ningún problema en ter executada esta infraestructura no ano 2032. 45 anos despois, o Goberno desclasifica os documentos do golpe de Estado do 23F, comunicouno esta mesma mañá Pedro Sánchez, pero o anuncio non convence nin aos aliados nin a oposición. María Cheda. Sí, Marta, de arriba, porque para uns chega tarde ou é insuficiente e para outros simplemente unha cortina de fume. O certo é que este anuncio o que evidencia é a imposibilidade de Pedro Sánchez do seu goberno de sacar adiante a lei de información clasificada prometida dende o ano 2022 e bloqueada aquí no Congreso dos Deputados polos de Puigdemont, por Junts. Así que esa parte dos documentos verán a luz, sí, pero non a través da Cámara Baixa, senón do Consello de Ministros. Pero o Partido Popular isto é únicamente un disfraz doutra norma que non sae por parte do Goberno de Sánchez. A memoria non pode estar baixo chave, así anunciaba Pedro Sánchez a desclasificación cunha mensaxe en redes e un vídeo do escritor Javier Cercas, autor do libro Anatomía de un instante sobre o 23F. Desclasifique todo lo que haya. E chega cando se cumpren 45 anos do intento de golpe. Merecemos saber qué ocurrió para prevenir aquellos comportamientos que puedan amenazar la democracia. Xa era hora, di a maioría de socios. Es una buena noticia y es una noticia insuficiente también. Insuficiente porque o que reclaman é unha nova lei de segredos oficiais que sustitúa a vixente, que é do franquismo. No puede irse haciendo por trozos para buscar titulares. O mesmo demanda o PNV, o partido que con máis insistencia ven reclamando unha nova lei. Cuente en que esta legislatura vamos a modificar la ley de secretos oficiales. Sánchez prometeullo a Aitor Esteban no seu último día no Congreso, pero certo é que a súa tramitación está encallada. Por iso, os socios como Esquerra dubidan do anuncio deste luns. Creo que Sánchez se vuelve a sacar de la chistera un tema para tapar sus problemas de gestión y de liderazgo. Tamén o PP cree que se trata dunha cortina de fume. Igual dentro de 45 años nos enteramos de lo que ocurrió en el apagón. Os documentos desclasificados do 23F colgaránse na web da Moncloa a partir deste mércores. En Extremadura e en Aragón, a Dirección Nacional do PP toma as rendas das negociacións con Vox, implícase para facilitar os acordos e que sexan coherentes, di, nas dúas comunidades. Lo vamos a hacer para facilitar los acuerdos, para garantizar que se ajustan a las posiciones nacionales del partido y sobre todo también para velar por su coherencia. Tiene que haber un cambio en la cúpula policial, empezando por el ministro del Interior y acabando por el director general de la policía, para poder sobrevertir esta situación que tenemos ahora. Acaban de escoitar o sindicato Jupol, o maioritario na Policía Nacional, pide a dimisión do ministro do Interior pola súa xestión do caso do director adxunto operativo que está denunciado por unha agresión sexual a unha subordinada súa. Segundo apuntan hoxe varios medios, unha segunda axente contactou co abogado desa vítima para dicirlle que ela tamén sufriu un episodio semellante. A vítima pídelle protección ao xulgado porque desconfía da propia policía. O seu abogado exixe máxima reserva sobre as probas que entregaron e tamén que sexa a Garda Civil a que se examine. Di que temen inxerencias da cúpula da Policía Nacional e por iso quixeron ter tamén contacto directo co ministro. La grabación está porque la grabación se hizo el día de los hechos. Ella tenía la grabación, tenía el listado de llamadas, tenía sus partes médicos, o sea, ella tenía la prueba. Lo que pasa es que ella estaba aterrada y todavía saliendo del shock.
Marlaska tivo hoxe en axenda só un acto cun embaixador e non fixo declaracións. O PP exixe a súa dimisión e o PSOE compara o caso coa denuncia de acoso ao alcalde popular de Móstoles. ¿Por qué no dimite el ministro Marlaska? ¿Dónde está el director general de la policía? ¿Por qué Sánchez protege a Marlaska? ¿Por qué puede continuar como ministro con esta catarata diaria de casos que erosionan su ministerio? Conocían la denuncia, no hicieron nada. Por eso le decimos al Partido Popular, le decimos al señor Feijóo que aplique la misma contundencia que reclama a los demás. E hoxe varios medios informan dun posible segundo caso. Contan que outra axente da policía se puxo en contacto co abogado da vítima dicíndolle que ela tamén sufriu unha agresión semellante do antigo director adxunto. Caos, revoltas e destrucción. Unha onda de violencia percorre México tras a captura e morte do narcotraficante máis perigoso do mundo, coñecido como o Mencho. Os narcos de todo o país espallaron a súa furia. Nas últimas horas, a presidenta mexicana tentou tranquilizar a poboación a través das redes sociais, pero o certo é que as imaxes que nos chegan dende distintas zonas do país contradín esa normalidade que asegura que recuperou tras a morte do Mencho o país. Axentes armados patrullando as rúas de día e de noite. É a resposta das forzas de seguridade mexicanas á vaga de disturbios rexistrados en 16 dos 32 estados do país nas horas posteriores a se coñecer a morte de Nemesio Rubén Oseguera Cervantes, alias El Mencho, considerado o narcotraficante máis perigoso do mundo. Qué bueno que estén acabando con todas estas organizaciones, pero pues el miedo por estas situaciones que se están creando ahorita. Nos dicen que por temas de seguridad hubo una amenaza de ataque, entonces yo considero que si es por seguridad, pues está bien. Están quemando carros y acaban de quemar uno aquí en Circunvalación y Puerto Real. Ademais dos chamados narcobloqueos nas estradas coa queima masiva de vehículos, tamén se viviron escenas de tensión en aeroportos como o de Guadalajara. Los grupos de la delincuencia organizada acaban de entrar al aeropuerto y estamos prácticamente corriendo. El Mencho Oseguera, de 59 anos, levaba décadas escapando da xustiza. Xunto a él foron abatidos outros 4 membros do cártel Jalisco Nueva Generación, organización que se financia con narcotráfico, a extorsión e o lavado de cartos e que afronta agora unha incerta sucesión do líder caído. Na operación desta fin de semana en Tepalpa, ao sur de Guadalajara, xogaron un papel determinante os servizos de intelixencia dos Estados Unidos, onde se chegaran a ofrecer $15 millóns por capturar a El Mencho, considerado o principal responsable da entrada de fentanilo nese país. O goberno dos Estados Unidos tivo un papel relevante nesta operación contra o narcotráfico en México. En Washington, o cártel que lideraba o Mencho está na lista de organizacións terroristas, Argemino. A Casa Branca confirma que axudou ao goberno mexicano na operación que acabou coa vida de El Mencho. Estados Unidos proporcionou información de intelixencia para rastrexar o obxectivo, pero non participou con soldados. Os exércitos de ambos os países colaboran desde xaneiro nun grupo de traballo conxunto para loitar contra os cárteles da droga. A administración Trump denominou ao cártel Jalisco Nova Xeración como organización terrorista e leva meses presionando ao goberno mexicano para que sexa máis duro cos narcotraficantes. O Mencho foi imputado pola xustiza estadounidense, que o consideraba un fuxitivo. En México viven máis de 150.000 españois. Dende o Ministerio de Exteriores piden precaución e ofrecen axuda aos residentes e tamén aos turistas. Hago un llamamiento a todos los españoles que se encuentren o bien por turismo o por motivos profesionales de paso en estos momentos en México y especialmente en esa zona de la demarcación consular de Guadalajara y que por lo tanto no nos consten en nuestro registro de matrícula consular, que se pongan en contacto con el consulado. Aí en Bruxelas, o ministro Álvarez tamén pediu aos seus homólogos que levanten as sancións contra Delcy Rodríguez, di o responsable de Exteriores español, que hai que ter un xesto coa presidenta encargada de Venezuela. Para reencauzar la convivencia democrática
O Goberno vasco segue concedendo semiliberdade a presos da ETA e coas das últimas semanas hai xa máis etarras neste réxime que pechados nos cárceres. Estes son os datos de 125 persoas que cumpren condena por pertencer a unha banda terrorista. Hai 54 co terceiro grao penitenciario concedido e 12 máis que non o teñen, pero que poden sair á rúa en aplicación dun artigo do regulamento pensado como excepcional, pero que está servindo para adiantar ese terceiro grao aos presos terroristas. O último en subarse a esa vía é Jon Bienzobas, alias Caraca, que dende hoxe só ten que ir dormir á prisión. Foi un dos pistoleiros que asasinou no seu despacho da Universidade Autónoma de Madrid o catedrático Francisco Tomás y Valiente. Cumpre unha condena de 266 anos de prisión, pero vai poder estar na rúa de 8 da mañá a 9 da noite. O Grupo Radical GKS foi o que reivindicou o ataque desta fin de semana á estatua de Manuel Fraga en Vilalba. O Partido Popular leva ao Parlamento a condena sen matices desa agresión. O ataque contra o busto do expresidente da Xunta foi cometido por un grupo da esquerda berchale do País Vasco. Encheron a figura de Fraga con pintura, gravaronno todo e subirono ás redes sociais. Os populares galegos lamentan o feito e reivindican unha política sen violencia. Un ataque contra a convivencia democrática, contra a tranquilidade e a serenidade da Galicia que temos, da Galicia que nos representa. Condena tamén dos socialistas que alertan do perigo de normalizar este tipo de conductas. Esta situación de polarización que estamos vivindo na política non é boa para a sociedade e temos que facer unha reflexión colectiva. O BNG desmárcase desa forma de actuar que non considera democrática. O que si reclamamos a retirada do busto de Fraga de algún lugar, facémolo de maneira democrática, como acabamos de facer, por exemplo, no Senado, e insisto en que esa forma de actuar a nos non nos representa. O PP acaba de rexistrar no Parlamento unha iniciativa para que todos os grupos voten a condena deste acto vandálico contra a figura do expresidente Fraga. Os aranceis dos Estados Unidos estánse convertendo nunha dor de cabeza para Bruxelas. O presidente Trump anuncia aranceis novos horas despois de que a xustiza no seu país tumbara os que estableceu el. Algúns países apostan por romper o acordo con Washington. María Calvo. Si é que como represalia a ese fallo judicial do Tribunal Supremo estadounidense, Donald Trump ameaza agora cun aumento dos aranceis do 10 ao 15%. Isto fixo saltar as alarmas aquí en Bruxelas. O presidente da Comisión de Comercio do Parlamento Europeo xa fala dun puro caos arancelario e esta mesma tarde proporá na Eurocámara frear a ratificación dese acordo que pecharon o pasado mes de agosto a Unión Europea e os Estados Unidos, e hoxe tamén reuniranse os embaixadores dos 27 para analizar este escenario, porque os bandazos da administración estadounidense cambian as regras coas que se negociou ese acordo e deixanse en base sólida o seu equilibrio. A Eurocámara e a Comisión exixen claridade e garantías a Washington. Bruxelas xa avisa, se hai un pacto, se hai un acordo, hai que respectalo. Polo momento, a postura de España é que se respecte o acordo comercial cos Estados Unidos. O Goberno teme un escenario peor incluso que o dos aranceis. Nosotros, desde luego, estamos claramente por cumplir el acuerdo. Estamos, por supuesto, también como principio en contra del establecimiento de aranceles que suponen una disrupción en el comercio internacional, pero vista la situación, y nosotros lo dijimos en aquel momento, apoyamos a la Comisión en lo que parecía la menos mala de las soluciones posibles. Aquí en Galicia, a Xunta aposta por ir buscando mercados alternativos. A meirande parte das exportacións das empresas galegas están no mercado europeo, pero hai que traballar con aquelas que tiñan unha intensidade maior en Estados Unidos e buscar tamén as posibilidades de novos mercados emerxentes que están surdindo e que están sendo moi interesantes. De aí a estrategia de internacionalización que temos coas empresas que as acompañamos por parte do IGAPE.
Aumenta o número de persoas que viaxan de balde no transporte público en Galicia. Son beneficiarios da tarxeta Xente Nova, que é a que utilizan os menores de 21 anos e do carné para maiores de 65. Poden facer ata 60 viaxes gratis ao mes en bus interurbano. O ano pasado estes usuarios aumentaron un 13%, ata chegar ás 270.000 persoas, cun aforro considerable. E presten atención se teñen que conducir esta semana pola autoestrada entre Santiago e Ourense porque está cortado o tráfico por mor dunhas obras e hai que desvialo pola Estrada Nacional. Queremos coñecer a situación nestes momentos. Andrea, hai atascos? Pois, Marta, arestora hai bastante tráfico, sobre todo de camións, como estades vendo agora en directo e en momentos puntuais por ese corte que se leva producindo dende esta mañá, ás 8 da mañá, e que previsiblemente se vai estender ata unha do mediodía deste venres, cando está previsto que se retome a circulación con normalidade. Mentres tanto, o tráfico está sendo desviado entre o enlace de Maside na AG54 e a A52 a través da Estrada Nacional 541. Estas obras da Xunta de Galicia enmárcanse nun programa que pretende aumentar a seguridade viaria e a vida útil das infraestructuras. Hay gente que no quiere hablar aún y es respetable. Cada uno es un mundo y lo lleva dentro de sí como puede. 482 días despois, as vítimas da Dina comparecen nas Cortes Valencianas. Lamentan a falta de axuda por parte das administracións e tamén a carga psicolóxica que arrastran as familias. Es gravísimo. Un shock postraumático. La gente ahora en este momento, que ya ha pasado un año y pico, está muy mal. A carga psicolóxica daqueles días pasa factura. Buscando ellos días, a su padre, a sus hijos, ellos, con voluntarios, con perros de rescate, encontrar ellos los cadáveres y avisar a la Guardia Civil. Tamén porque as cousas seguen sen funcionar. Hay cientos de ascensores que no funcionan aún, personas mayores que no pueden bajar a la calle, que tienen problemas. Los garajes, mi garaje está proyectado que dentro de un año podamos meter el coche. Volvendo ao día da traxedia, sinalan que faltou sobre todo prevención e o que tardou en chegar a mensaxe de alerta. Si con toda el agua que tenemos aquí nos pita ahora, yo no sé lo que va a venir aquí, ¿eh? Denuncia tamén a falta de axuda nos días posteriores por parte das administracións. Quedarte en la calle con lo que llevas puesto y mojado. Fin. Y no hay ninguna administración ahí que le esté ayudando. Es gravísimo. Pero es que al día siguiente tampoco. Lamentan que Carlos Mazón, o que consideran principal responsable, siga aforado e non se prestara a declarar voluntariamente nos xulgados. Seguimos en Valencia cun suceso. Un home matou a golpes e coiteladas outro veciño do seu edificio que lle reprochaba que tiña música moi alta. A policía detivo tamén os pais do agresor pola súa suposta participación na malleira mortal. Os veciños desta rúa do barrio de Benimamet, en Valencia, están conmocionados polo desenlace dun conflito veciñal. He bajado con todos los vecinos y entonces me han comunicado que había fallecido el hijo de la señora. A tensión estalou na tarde deste domingo cando un residente do segundo piso deste edificio se foi queixar de que outro veciño do terceiro andar tiña a música moi alta. Gritos sí que he oído de una mujer desesperada. Gritos raros, muy fuertes. ¡Ah! Unos gritos. Y luego me ha llamado mi sobrino y dice, tía, que han matado al chico que va siempre con su madre. A vítima é un home de 58 anos que mantiña unha complicada convivencia cos seus presuntos agresores, os que denunciara en varias ocasións por comportamentos incívicos. Y sí que ha tenido problemas con ruidos y con cosas, llamaba a la policía, han venido 5 o 6 veces la policía, estaban denunciados. Nun principio, a policía detivo só o veciño do terceiro andar, de 35 anos, de nacionalidade romanesa, pero máis tarde arrestaron tamén os seus pais, porque as primeiras análisis do cadáver evidenciaban que tiña feridas de varios tipos de coitelos, a máis dos golpes dun bate de béisbol. Pues é unha desgracia moi grande. É o segundo crime veciñal en só 2 semanas en Valencia a raíz dunha disputa semellante. Hai só 15 días foi un veciño de Catarroja o que matou a outro dun tiro cando lle foi recriminar que tiña o nivel da música moi alto. E queremos que vexan a impactante imaxe que deixa un accidente en Asturias. É un coche esnafrado contra unha casa e atravesou, literalmente lles digo, a parede. O accidente ocorreu a últimas horas deste domingo nunha zona de curvas que dá acceso á localidade asturiana de Blimea, próxima a Langreo. A conductora perdeu o control do vehículo e foi bater contra a fachada dunha casa. As dúas mulleres que viaxaban no coche puideron abandonalo polo seu propio pé.
Salieron por la puerta de atrás y el coche aún funcionando, lo pudimos parar y nada, no pasó nada, gracias a Dios, porque el coche, como puedes ver, es de una letra ya antigua, no tiene airbag, estaba funcionando, todo el aceite tirado en el suelo. As dúas mulleres sufriron feridas de escasa consideración que non precisaron hospitalización. A vivenda onde quedou encaixado o vehículo estaba baleira, polo que non hai máis persoas afectadas. Os danos materiais son importantes xa que a metade do vehículo atravesou a fachada. A Garda Civil abriu unha investigación para esclarecer o ocorrido. E en Arteixo, 3 coches arderon esta noite pasada. O lume comezou na parte de atrás dun dos vehículos, pero estendeuse a outros 2, máis a un dos farois da iluminación pública da rúa. Pois non foron os únicos coches que arderon esta pasada noite na contorna da Coruña. Tamén houbo un incendio noutros 2 vehículos, Nuria, en Cambre. Sí, Marta, a pasada noite foi especialmente complicada para os servizos de extinción de lumes nesta área metropolitana, aquí no Temple, en Cambre, aínda visible un dos coches afectados por este lume, un lume que se orixinou noutro coche que estaba estacionado aquí ao pé e que xa foi retirado polo guindastre. Contan os veciños que as lapas e, sobre todo, as explosións deron a voz de alarma. Moitos veciños, iso sí, conseguiron baixar a tempo á rúa e sacar os seus coches para evitar danos maiores. Por sorte, en ningún dos casos hai que lamentar danos persoais. Escuchó un boom, un estallido, un soplido de aire, de repente 2, 3 explosiones, y claro, de esto que salió corriendo, nosotros salimos corriendo, nos asomamos a la ventana y vimos que estaba tanto un coche de atrás ardiendo, pero súper en llamas. Vinieron unas chicas por ahí, que creo que era el coche de atrás de ellas, con un extintor, diciendo madre mía, que bueno, estaban llorando las pobres, porque claro, estaban en serio, esta era su coche, el coche ardiendo. Temos que falarlles outra vez de incendios en casas. Nunha vivenda do Porriño, o lume comezou nun deshumidificador prendido nun baño. Por sorte, a familia escoitou un estompido e puido saír a tempo. Os bombeiros aconsellan non utilizar estes aparellos sen supervisión. Sucedeu ás 6 da mañá nesta vivenda do Porriño. A familia que vive na casa levou un bo susto cando o deshumidificador que tiñan no baño prendeu lume. A sorte foi que se decataron do incendio. A familia que estaba dentro decatouse do incendio afortunadamente bastante pronto, parece ser que sentiron un estourido, e ao levantarse pois viron que no baño estaba o deshumidificador ardendo. Entón o incendio si se propagou o que o resto da roupa que tiñan a secar e máis enseres, mobiliario que había no baño. A rapidez de actuación da familia e a inmediata chegada dos servizos de emerxencia evitaron danos máis graves. As lapas non se estenderon e o resto da vivenda só quedou afectada polo fume. Fixeron o correcto neses casos que pechar a porta do baño e así poder evacuar a vivenda en condicións de seguridade. Para evitar situacións de risco, os bombeiros aconsellan non empregar os deshumidificadores sen supervisión. Son aparellos que funcionan por medio de electricidade. E claro, ter esa humedade no seu interior debido á condensación da auga para facer precisamente a súa función, pois moitas veces o circuito eléctrico pode acumular humidade e producirse un mal funcionamento debido a un cortocircuito. Desta vez non houbo que lamentar danos persoais e a marxe dos estragos materiais todo quedou nun susto. En 2 barrios de Ourense aumentan as queixas porque as obras para arranxar as fochancas deixanos sen acceso aos garaxes e tampouco poden entrar nos baixos. Si quedan estes baixos e garaxes da rúa Monte Seixo a partir de hoxe. Nin entrar nin salir sabe Dios cuántos días. Pois ese é o problema, eu tiña que ir con mercancía, metela abaixo e despois quitala según me faga falta. Pero non pode entrar o coche, a ver como faemos. A rúa afectada é perpendicular á de Penatrevinca, onde está esta fochanca de enormes dimensións. Agora o problema é que os baixos e garaxes deste patio de Mazá tamén houbo que pechalos por obras. Non lo sé por qué se debe, pero bueno, debe ser por problemas que hay aquí, viene la continuación aquí, debe haber alguna conexión. Os veciños entenden que a urxencia dos traballos apunta a que ambas obras deben estar conectadas. Meteronse buzos desde a principal, desde Peñatrevinca hasta o patio, e foi cando veron todos estes problemas. Isto non é algo que se genere da noite para mañá, porque dicen é de moitos anos que se están filtrando esas canalizaciones das pluviales moi mal, hai moi malas conexiones, e bueno, pois, claro, a empresa vai a facer as reparaciones que poda, pero claro, aí non sabemos se todas as comunidades, todos os veciños de toda a redonda, a da Mazá, van a ter que facer obras eles.
pero ese é o que informou outro día pois alguén do Concello. Contan que os traballos aquí comezaron o venres pasado. Xa levan 2 ou 3 buratos aí por detrás tamén. Máis pequenos, claro, moito máis pequenos que ese dai, pero xa levan 2 ou 3. Os dos garaxes, sí, puxeronlles uns papeliños, non os informaron directamente, pero puxeronlles uns papeles na persiana. Pero o resto, oímos ruido, pero non sabemos de que vai o tema. Se ten que ver ou non. Os veciños din que polo de agora non está clara a orixe dun problema que xa viviron no barrio hai 4 décadas. Ahora outro día estuveron mirando aí e parece que debaixo da rampa esa que hai un vacío de terra enorme, que cabe un coche, oín ese comentario. Incluso parece que veu un buzo, non sei se de Vigo, se de Coruña, que se meteu por a alcantarilla, porque non saben cal é o origen desto. Din que ademais dos problemas de tráfico quedáronse moitas prazas de aparcadoiro no barrio. Piden unha alternativa para unhas obras que sospeitan van a alongarse no tempo. De Ourense ímonos ao Morrazo porque ali aínda arrastran problemas de suministro eléctrico polos danos que provocaron as borrascas. Hai case unha semana, a borrasca Pedro derrubou esta árbore sobre os cables eléctricos e os veciños da Meixoada quedaron sen subministración. Eles e parte dos de Coiro e Xielas na veciña Moaña. Quedamos sempre. Entón, que vamos facer? Se non poden arreglar ou non arreglan, non sei. Tantas veces, claro, que a ver, quedamos no mellor de facer a comida do forno, que había onte era domingo, fixemos o forno, que, bueno, que quixen facer, e non tiñamos luz. E eu quixen facer un pastel tamén, e tampouco quedoume no forno aplastado. Daquela estiveron sen luz dende as 11 da mañá ata as 6 da tarde, cando se instalou un grupo electróxeno que aínda está ali, igual que a árbore. Unha solución provisional que segue a dar problemas porque os cortes de luz son constantes. Puxeron isto aí, pero marcha. E de noite marchou outra vez, despois van outra vez. Córtase moito. Ademais, eu teño alarma, cada vez que me salta, a alarma xa me manda, aunque a teño, pero tengo unha batería externa. Entón, sigo tendo corriente na alarma, pero nas cociñas e frigoríficos e todo iso non hai nada. Inda ayer chegamos... Daría 5 minutos xa se cortou a luz. Non sei se o generador queda sin combustible ou como é, sin gasolina ou que lle boten. O sábado, sí, quedamos sen luz. Non vamos a facer comida, había que temos unha cociña fora ali no arroio. Botana e facemos comida. Son moitos os que denuncian que os continuos baixóns de tensión están a danar os electrodomésticos e a dificultade que teñen para poñerse en contacto coa compañía eléctrica. Xa llelo adiantábamos nos nosos titulares, morreu un dos 4 feridos no incendio do xoves pasado en Ferrol. É o mozo de 19 anos que estaba en estado crítico. A muller ferida nese mesmo incendio continúa ingresada en estado grave, mentres que o menor permanece na UCI pediátrica con prognóstico reservado. O bombeiro ao que lle tiveron que amputar unha perna pasou a planta e evoluciona favorablemente. Fixámonos agora no traballo tan delicado que fan os negociadores da Garda Civil para resolver situacións complicadas en que haxa violencia. Viámolo, por exemplo, hai uns días, cando unha persoa armada se atrincheirou nunha vivenda en Gondomar. Nesta casa de Gondomar tivo a súa última intervención fronte a un home atrincheirado cunha arma despois de disparar a unha veciña e sen nada que perder. Foron precisas 4 horas de conversa. Esa persona me manifestó varias veces que nadie le escuchaba, que solo quería ser escuchada, que tenía problemas con las autoridades, con los vecinos y que nadie se había parado a preguntarle pues, qué le pasaba. As claves son pura filosofía de vida, válidas tamén para unha conversa cun amigo. Tener paciencia, tiene que tener empatía, tiene que saber escuchar, tiene que no juzgar y de ahí a crear un clima de confianza para poder luego abordar el tema, pues, entregarse el arma. Empatía, confianza e ganchos. Ganchos que son para intentar mantener conversaciones. En Gondomar pues le gustaban mucho las plantas, entonces bueno, yo hubo un momento que le pude hablar de jardinería, eso hace que se relaje la persona, se crea un clima de confianza. O negociador actúa en situacións duras a nivel laboral, pero tamén persoal. En Baiona, a poucos metros e segundos dun suicidio, pasou medo. Yo llegué allí, la persona ya no quería hablar con nadie,
que salto, conmigo tampoco quería hablar, lo vi muy cerca del borde, le vi sudando con muchos nervios y trabajar sabiendo que en cualquier momento pues se te va a quedar un recuerdo, una persona salta al vacío y se queda ahí en la carretera. Esa voz calmada, a personalidade tranquila axudan no éxito. As 4 actuacións que fixo en Galicia resolveronse polas boas, sen uso da forza, cun suspiro de alivio e co abrazo de quen se regala unha segunda oportunidade. Estamos moi atentos á situación en México. Xa lles contábamos que ali unha onda de violencia sacode o país despois da captura e morte do narcotraficante máis perigoso do mundo, o Mencho. A situación ten moi preocupados os galegos con familialo. No concello galego con máis emigración en México, tema de conversa entre a veciñanza que se achegaba hoxe a feira dende todas as aldeas de Avión é a preocupación pola familia tras a violencia desatada polo cártel Jalisco Nova Xeración tras a morte do seu líder. Eu vino na televisión e despois falei a meu irmão. Estaba tranquilo, pero si desatouse unha onda terrible. Moi terrible. Pero bueno, de momento díxome que estaban ben, gracias a Dios. Estamos preocupados e ben preocupados porque ali onde está ele en Guadalajara está todo por ali perdido. Estas persoas coas que falamos volveron coa xubilación a Avión, pero deixaron en México fillos e netos. Están aí en Guadalajara os 2 fillos, sí. Pero... E vai falar con el? Si, vou falar máis tarde, porque agora esta hora polo horario non se pode todavía. Preocupados porque estaren alá afecta a todos. É problema nacional. Tendas de mobles, gasolineiras ou hotéis son algúns dos negocios dos galegos que se viron afectados polos disturbios. Está os negocios cerrados, o neno non ten colegio ni nada, pero el está de momento está ben. Tuvo que dormir no hotel, porque os empleados foron e el tuvo que dormir no hotel. Non hai tanto problema, eso vai solucionar a situación. Eso foi mellor que o mataran. E polo verán, cando os mexicanos veñen pasar as vacacións a Avión, agardan que pase pronto esta onda de violencia e que poidan vir como a todos os anos. As autoridades sanitarias fan un chamamento a todos os que naceron despois de 1978 que non teñen as 2 doses da vacina do sarampelo. É unha enfermidade grave, moi contaxiosa, que estaba prácticamente erradicada no país. A porcentaxe de vacinados segue sendo alta en Galicia, próxima ao 94%, pero hai risco por baixo do 95%. De momento non houbo ningún caso na nosa comunidade, pero o virus circula xa en España. Gromos que afectan especialmente aos nenos menores dun ano, porque a vacina ponse aos 12 meses e aos 3 anos. España perdeu recentemente o estado que chamamos de interrupción da transmisión do sarampelo, é dicir, que o virus do sarampelo estaba a non circular no noso país. Non? Agora, en España xa é posible que se produzan o que chamamos casos autóctonos. Persoas non vacinadas ou só parcialmente vacinadas que antes estaban protegidas pola inmunidade de rabaño e que agora corren o risco de contraer a infección. A mala noticia do sarampelo é que é unha infección moi contagiosa e moi grave. De feito, calculamos que máis da metade de todas as mortes que as vacinas evitan son gracias só á vacina do sarampelo. A boa noticia é que a vacina do sarampelo funciona e funciona moi ben. É dicir, que o máis importante é vacinarse. Se un ten postas as 2 doses de vacina do sarampelo, pode estar protegido da igual que sexa a situación epidemiolóxica con respecto á enfermidade. Os nacidos entre o 78 e o 2000 deben asegurarse de ter as 2 doses postas. A de España non é unha situación illada, sucede en varios países da Unión Europea que lembran a importancia de vacinar os nenos. Este adianto da primavera que estamos vivindo trae un fenómeno curioso, é o da inversión térmica, que deixa unhas temperaturas mínimas máis frías nas zonas baixas que nas de montaña. Un exemplo, ás 9 da mañá, no Alto do Rodicio, tiñan 12 graus xa, mentres que en Xinzo ou en Verín estaban aínda baixo cero. Así serguía hoxe a cidade de Ourense. A néboa acompañou durante boa parte da mañá e os termómetros apenas subían un par de graus positivos. Ata -2 caeron en Verín ou en Xinzo. Roupa de abrigo, fai muchísimo frío, muchísimo frío. Por a néboa, porque se sales ás aforas de Ourense, como no Pereiro ou vas aí a Allariz, pois xa se está moi a gusto. Y en Ourense se siente mucho más el frío, nosotros venimos del campo, por allá cerca de Toén, ¿no? Y entonces allá ya estaba saliendo el sol y aquí casi que non se ve. Temos que subir en altitude para atopalo e que o termómetro vaya en aumento. A mesma hora no Alto do Rodicio, en Maceda, a casi 1000 metros, había xa 12 graus. Fai 2 grados máis que ayer, tranquilamente. Bastante máis que anteayer, claro.
Moi ben, a primeira hora empezou a salir o sol, que dá un gusto velo entrar por a ventá. A temperatura é moi agradable, non? Sí, é perfecto. E a inversión térmica nas noites despexadas e sen vento ou aire frío acumúlase nas zonas baixas, mentres nos cumios a temperatura é máis agradable. No Alto de Manzaneda hoxe non baixaron dos 6 graus. Está sol a mañá hasta a noite. Agradecese o solciño moito, estar aquí na terraza. É a suerte que tienen. Pero levanta, luego al cabo del día levanta y hace una temperatura muy agradable. Temperatura que, a pesar da friaxe da mañá, chegará aos 23 graus en Ourense. Para reducir o risco de inundacións e os danos dos temporais en vías e edificios, o Goberno galego xa reservou unha partida de 65 millóns de euros nos próximos 5 anos. Farán obras para reforzar a seguridade na contorna dos ríos, traballos de limpeza e conservación e melloras nos sistemas de predición e alertas. A esta hora temos temperaturas primaverais, sobre todo nas rías baixas. Demetrio, estás en Vigo, seguro que moita xente anda en manga curta e vía eu que te tapabas os ollos polo sol, non? Sí, a verdade é que o sol molesta, e o da manga corta, sí, pero sin deixar moi longe tamén unha chaqueta, porque unha cousa é ao sol, onde agora mesmo os termómetros marcan 20 graus, así que é unha magnífica oportunidade para disfrutar dun pequeno paseo, como non, na praia de Samil ou polo propio paseo, ou tamén para dar un paseo ou estar unhas terrazas, pero eso ao sol, porque a sombra si se nota ese cambio de temperatura, como decíamos, de aquí non van subir deses 20 graus, si moi primaveral, pero como a oscilación tamén aquí de primeira hora da mañá, porque as noites e as primeiras horas son fresquiñas, e as últimas horas da tarde repítese esa situación de descenso de temperaturas, así que hai que aproveitar antes de que volvan as xuvias, que todo apunta, segundo as previsións, que xa volven a estar cerca. Antes de sair en manga curta hai que darlle unha pensada, pero este tempo sí que anima a facer deporte ao aire libre. Ademais de todos os beneficios que ten o exercicio, facelo en espazos naturais aumenta a habitabilidade e mellora a nosa autoestima. Exercitarse no exterior ten numerosos beneficios para a saúde, pero se por riba o facemos en riba dun monumento bimilenario, deixamos de contalos. En Lugo sabémolo ben, co bo tempo o adarve da muralla enchese de camiñantes, de corredores, pasear por aquí despexa a mente, calma e relaxa. Por suposto que sí, que é unha maravilla pasar por a muralla. O tempo, sabes que unha volta son uns 20 minutos máis ou menos, é o que fago. Facer deporte en entornos naturais como este paseo do río Rato en Lugo aumenta a nosa vitalidade, pero tamén fai que queimemos máis calorías que en espazos pechados. O corpo ten que adaptarse a terreos máis irregulares, polo que se fai un maior esforzo metabólico. El verde, la tranquilidad, la paz. El río, el sonido del río, todo en general. Es una paz. Y también cómo salir de la ciudad, no se escucha ruidos de coches ni nada, se escuchan los pájaros, tranquilidad. Me gusta el sol, el aire libre, justamente el paseo este. É que decir da vitamina D que tanto necesitamos en Galicia. Facer deporte no exterior mellora a nosa saúde física, mental e social. Menos estrés, máis enerxía e menos abandono. Os que se exercitan no exterior son moito máis constantes. Queda claro que aínda queda unha tarde primaveral cun ambiente moi aberto, moi tranquilo, con temperaturas xeitosas. Xa superamos os 22 graus, por exemplo, en 2 puntos en Pontevedra, pero tamén en Melide. Toca aproveitar porque a partir de mañá non imos notar tanto, pero comeza a cambiar o panorama, chegan esas borrascas e que vai deixar algunha chuvia os próximos días, pero tranquilidade, serán borrascas das normais. Hoxe cumprense 189 anos do nacemento de Rosalía de Castro. Galicia homenaxea a ilustre escritora cunha morea de actos. O institucional foi no Panteón de Galegos Ilustres cunha lectura de poemas con música e coa degustación do caldo de gloria. En agalega.gal teñen vostedes unha selección de contidos para afondar na figura de Rosalía. O día de Rosalía é tamén o día da nosa literatura e especialmente o día das nosas escritoras. Por iso hoxe tamén queremos ter unha lembranza especial para Begoña Caamaño, a quen felizmente vai estar dedicado o día das nosas letras deste ano.
Tamén en Santiago, preto do barrio de Conxo, conmemoraron a figura de Rosalía cunha ofrenda floral. O titular de Cultura reivindicou o seu legado e a súa lección de dignidade en tempos menos tolerantes. Outra conmemoración, a do BNG ante o seu monumento en Santiago. Os nacionalistas reclamaron a creación dun Instituto Rosalía para a proxección do galego no mundo, un fondo para fomentar a creación artística en Galicia e amplificar o tecido rosaliano polo mundo. Tras varias semanas de troula, rematou oficialmente o Entroido e a seguinte festa é a vista xa a Semana Santa, coa Coresma de por medio. Así despediron o seu día en Macedonia do Norte estas festas con alusión á música disco. Ollo, isto nada ten que ver con outro que hai nese país cheo de disfraces terroríficos e máscaras gore. Tamén puxeron punto final o seu Entroido no Río de Janeiro por todo o alto, no Sambódromo. Aproveiten o que queda de tarde primaveral, que hai que desfrutar do tempo libre.